Pois continuamos xa co último bloque da tarde. Para rematar, imos continuar en este caso co compañeiro Marcos Fernández Arias, tamén un asiduo a esta xornada. Colabora con nós desde fai unhas cuantas edicións, sempre con contidos de moito interese. El ven da Xunta de Galicia. En esta ocasión venos a falar de os análisis de datos na Xunta de Galicia en no que ten que ver con licencias de software ofimático. Pois adiante, Marcos. Moi ben, vale. En anos anteriores falei de outros temas relacionados coas funcións que desempeño na Xunta de Galicia. Por exemplo, un ano que expliquei como calculamos os premios de fin de carreira, a adxudicación dos premios de fin de carreira universitarios. Noutro ano falei de como facemos a corrección dos exámenes tipo test das oposicións, que se escanean con unha máquina específica para ese formulario en papel, e despois con R, por ese motivo o presentei nas ponencias anteriores, con R facemos os cálculos de notas de corte, rankings, ese tipo de cousas, non? E este ano a presentación vai ser dunha tarefa bastante sencilla, vou explicar un pouco de código fuente, pero é unha tarefa bastante sencilla, de como monitorizamos o uso das licencias de Microsoft Office pois en toda a Xunta de Galicia, é dicir, como facemos certos informes para saber cuántas licencias estamos usando e en que partes da Xunta, é dicir, en que direcciones xerales, en que secretarías, servicios, en que entes autónomos, etcétera. Vale, entonces, para facer estos informes necesitamos obter a información desde distintas fontes. E entonces, unha das fuentes é o Active Directory. Active Directory sirve para gestionar os usuarios e os equipos de Windows en xeral, non? E entonces utilizamos PowerShell, o lenguaxe de programación PowerShell, para facer unha consulta que se ve aquí na pantalla. O que pasa que está a letra tamaño mediano, non sei se o vedes de todo, pero aparece aí como é a consulta para xerar un ficheiro CSV que ten un listado de todos os equipos do dominio, do directorio activo, é dicir, todos os equipos Windows, e outro listado, ficheiro CSV, de todos os portátiles. Eses serían dous dos ficheiros que posteriormente utilizamos. Este que se ve nesta captura de pantalla é un extracto do ficheiro de equipos. Na primeira columna, aquí se ve un pouco máis grande, o sea, isto é o CSV mostrado como TXT. Ao principio aparece o nombre de equipo, despois a IP, despois a unidade organizativa, que é un string bastante largo. Dice aquí, pois, Consellería de Vivienda, aquí, Consellería de Vivienda, Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, Servicios Centrais, Subdirección Xeral, Servicio Técnico, vale, e este equipo, 041, vale, e esta sería o nome de usuario da persona principal que utiliza o equipo, García Souto, pois, nombre que sea, etcétera, vale. Ese é un dos ficheros CSV, moi bien. Este outro fichero CSV que tamén reflexa o usuario principal, nombre de usuario e nombre e apellidos de cada persona, do usuario principal do equipo, outro CSV, moi bien. E despois outro ficheiro que é o listado dos equipos que son ordenadores portátiles. E sería outro ficheiro CSV máis. Moi ben. E por outra parte, na Xunta de Galicia utilizamos un software de inventario de software. O sea, é unha ferramenta que nos permite coñecer que software ha instalado en todos, o sea, en cada un dos equipos da Xunta. Chámase Symantec Altiris, bien, e, bueno, xa levamos como 10 anos máis ou menos utilizando esta ferramenta. Pois esta ferramenta ten un panel de control centralizado, que podemos, nese panel de control centralizado, redactar certas consultas, redactalas en SQL para obter certos informes a medida. Entonces, neste caso, que queremos un informe que nos diga para cada equipo, é dicir, para cada ordenador, que software ten, aquí abaixo aparece un filtro, que software ten
que cumpla este requisito de nombre, o sea, que se parezca a Microsoft Office. Es decir, que, bueno, esto en un filtro en SQL. Bien, y entonces nos sale un listado, como se ve en esta pantalla, en esta captura de pantalla, que ese listado que nos sale en esta página web podemos exportar a CSV y ten, pues, este aspecto. Aquí se ve un poquinho máis grande, ¿no? O sea, o nombre do equipo, moi bien, o a versión de Office que hai instalada, pues Office 2019, Office 2016, etc. Aquí a versión como número e a IP do equipo. Vale. E entonces, estamos nesta tarefa partindo de 4 ficheros CSV que os temos que cruzar entre eles para a continuación chegar a uns resultados e uns análisis concretos. Vale. Entonces, unha das primeiras cosas que temos é, como queremos que este informe se xenere da maneira máis automatizada posible, pois a propia chamada a PowerShell, é dicir, que en PowerShell se descargan, se xeneran estos CSV, pois esa chamada faise desde o propio script R. É dicir, aquí nesta zona vemos que estamos facendo unha comparación de a fecha actual menos 5 días, e entón o que estamos comparando é si o CSV que xa está en caché, si é reciente, o sea, si foi obtido nos últimos 5 días. E en caso de que non sexa reciente, que teña máis de 5 días, pois o que fai este if é pois ejecutar isto de aquí. O sea, unha chamada a sistema, PowerShell, e chamar a un script PowerShell en concreto. O script PowerShell era o que se veía na primeira diapositiva. O sea, un script que fai que xenera esos CSV. Vale. Despois, en R, como temos un conxunto de ficheros CSV, pois en R poñemos estas poucas líneas para identificar cuál sería o fichero CSV máis reciente. Porque, bueno, pode haber decenas de CSV, pois o propio script identifica dos varios CSV que hai cuál é o máis reciente. E colle nesta variable o nombre do ficheiro máis reciente. Vale. Despois facemos un readd_lim, que sería parecido a un readd_CSV, para leer estos ficheros CSV, moi bien, e facemos un pouco de transformación. Isto é, nada, pouquísima transformación, que é separar un string de texto, separámolo pois en 8 columnas, porque originalmente é unha única cadena de texto que ten o que sería información de varias columnas e nos queremos pasar a telo en columnas independientes, ¿no? Entonces, esta función separate, que actualmente separate the lim de tidyverse, entonces, bueno, das transformacións que facemos, pues poño esta simplemente como exemplo de un pouco de transformación que facemos con estos CSV. Vale, e a continuación, en cuanto xa temos os data frames ou tables xenerados, facemos un cruce que é simplemente pues facer un full join por nombre de equipo, e facemos tamén un pouco de transformación de se en algún equipo houvese varios Office instalados, que en pouquísimas ocasións ocorre, pero se un equipo, por exemplo, ten Office 2010 e Office 2019 os dous instalados, pois que non nos dé un resultado incorrecto nos nosos análisis. Entón, por eso facemos aquí un collapse das filas nas que un equipo, o sea, sí, de cuando un equipo ten varias filas. Facemos un collapse para que só haxa unha fila por equipo. E despois de ter ese resultado, o que facemos como paso final é como un bucle for, pois generar un conxunto de ficheiros Excel, un ficheiro para cada consellería, que representa unha situación resumen de licencias en uso e número de equipos de cada unidade organizativa desa consellería. Vese, sí, aquí na página seguinte, isto sería, por exemplo, o resumen para a Consellería de Educación, ¿no? Un pouco por privacidade, aquí están borradas as cifras, non se ven as cifras de licencias que hai, e si se ven, por exemplo, o número de equipos que hai, ¿no? E entonces isto sería o resumen do que sale no informe,
E despois hai outra pestaña no Excel que é o listado de cada un dos equipos que ten algún Office instalado. É dicir, o informe ten dúas pestañas, unha é resumen según dirección xeral, según organización, e outra é o listado completo que dice a IP, o nombre de usuario, o nombre da persona de cada equipo que teña licencia de Office. Bueno, e en cuanto se teñen os datos en un data frame, pois tamén é fácil facer comparativas. Si leemos os informes previos que estaban en Excel, podemos comprobar, verificar que equipos cambiaron de Office, o sea, de non ter Office a telo ou de ter unha versión a ter outra diferente, etc. Entón, eso con R, pois a verdad que é bastante sinxelo neste caso, partindo de como xa temos os datos preparados para facer esa consulta. E creo que nada máis. Fun ben de tempo. E se queredes preguntar alguna cousa sobre este tema de licencias, moi bien. Unha pequena cousiña, no? Que vexo que, claro, colles unique, o sea, o número de licencias, só consideras si ten Office ou non, por exemplo. Pero entendo que o objetivo desto é xestionar pois cantas licencias hai disponibles ou tal para seguir usando, ou se hai que comprar máis, ou canto gusta manter iso, non? Sí. Pero se, por exemplo, un ten un Office e outro non son distintas licencias, de modo que habería que contalas ou, non sei, pero nós temos como unhas cuotas de licencias de, pois imagínate, tantas licencias de Office 2016, tantas de Office 2019, tantas de Office 365. Entón, o que queremos é saber cuántas estamos consumindo e saber en que sitios está consumindo. O sea, non só ter as cifras totales de toda a xunta, sino saber pois, se están en vicesecretaría de non sei que, e entonces pois se fala con ese vicesecretario para que pois o ben justifique o motivo polo cual utilizan tal cantidad de licencias, ou se non mire de reducir esa cantidad de licencias. Imagínate que teñan 20 equipos, pois se están utilizando, que sei, 16 licencias, pois igual lles dicen, pois o objetivo é utilizar 8 ou 9 ou que sea. E entonces evalúan se poden cumplir eso ou se xustifican por que motivos non poden cumplir esas cuestións. Pero si van, quero dicir, se un ten un Office 2016 e un Office 2020... o sea, a mesma persona que teñas dúas cousas. Non, claro, bueno, xa es que é casi imposible, pero bueno. Sí, o sea, en casi todos os casos están ou en Office 2019 ou en Office 365. O sea, temos quero dicir, porque van por separado as licencias dun tipo ou outro. Vale, o que pasa é que despois como non as duplicas porque non é significativo en principio. O sea, mostramos a información en caso de que haxa varios Office, sí que se mostra no detalle por equipo sí que se mostra o de que haxa dúas licencias no equipo. No detalle por equipo sí que se mostra eso. Sí. Pero bueno, ocurre en pouquísimas ocasións o de que, de feito, é un pouco erróneo. O sea, consideramos en xeral que é erróneo que haxa dúas licencias de distintas versións nun equipo. Non nos coincidiu que houbera casos justificados. O sea, que existiran casos sí, pero que estuveran justificados non e foronse corrixindo. Claro. Vale, claro, porque non debería ser que teñan isto. Sí, digamos que non está justificado porque si xa o equipo dispón de, imagínate, Office 2010, digo Office 2019, pois por que vai ter o Office 2010? Non nos coincidiu tal. Gracias. Eu vou preguntar, este inventario faise con Office? Podrías facer con outro tipo de software? Sí, xusto. Sí, podríase facer con, digamos, cualquier software, realmente cualquier software, porque está todo o software instalado en equipos Windows, está inventariado sobre... o sea, está inventariado e temos esta ferramenta que nos dá o detalle de todas as aplicacións que están en cada equipo Windows, todas. Entón, se o quixéramos facer, imagínate, con AutoCAD ou se o quixéramos facer con Adobe Acrobat
o sea, non un Reader, sino un Acrobat, Sí. que ten coste, poderíamoslo facer. Pero co que máis se incidiu era con Office, porque hai 10 anos aproximadamente houve un impulso bastante forte para intentar reducir moito o número de licencias en uso e facer un uso habitual de LibreOffice. E entonces quedou que o Office de Microsoft que se utilizaría excepcionalmente nos casos que estuviera justificado. Pero sí, por supuesto que se podría aplicar a cualquier outro software. Entón, dende eses 10 anos que se impulsou esa, sí. chamámoslle, migración Sí. cara a LibreOffice, actualmente o número de licenzas permanece, reducise moitísimo. ou incrementase? O sea, reducise moitísimo durante o primeiro ano, o sea, unha reducción pois máis do 50%, e agora estamos en cifras pois bastante estables. E hai casos que son justificados de que necesitan utilizar Microsoft Office pois porque teñen uso de Visual Basic VBA nas macros, ou teñen automatización COM, ou, bueno, algún outro uso justificado. Entonces, as cifras de porcentaxe de uso están moitísimo máis baixas. Vale. Última cousa. Toda a túa fonte de información son ficheiros CSV. Porque son os que sacas... o sea, a fonte de información original é, por unha parte, o directorio activo e, por outra parte, esta aplicación de inventario. Esas fontes extraigo a información a CSV para que RA poida procesar facilmente. Quero dicir, a información do directorio activo está nos servidores de directorio activo, sabes? O sea, almacénase no seu propio formato. Pero a decisión de que sexa en CSV é túa porque te interesa ese formato ou é porque restringe a aplicación? A decisión de utilizar CSV é porque, para este caso concreto, é a maneira máis directa de extraer a información. É dicir, conectar desde R a directorio activo é bastante complicado. Hai aplicacións, o sea, hai librerías de R que permiten consultas LDAP, pero resultaba, o sea, fixemos a proba, a ver, a 8 anos ou así, e resultaba moitísimo máis directo, moitísimo máis doado, en vez de intentar acceder a LDAP mediante R, pois facer a consulta mediante PowerShell, que o PowerShell xenere un CSV e despois coller o CSV desde R. O sea, resultaba moito máis sencillo. E pola parte desta de Altiris e Symantec, non ten facilidade de exportación, o sea, e facemos a exportación de maneira interactiva no panel, que é unha aplicación web, de maneira interactiva, que lle damos a generar informe, descargar CSV, etcétera. Ese proceso manual. Ese paso é manual, sí. Ese paso é manual porque realmente este informe faise mensualmente. É dicir, se fose un informe que se tuvera que generar cada hora, pois non debería haber pasos manuales. Pero se é un informe que se genera mensualmente, pois é perfectamente asumible un paso manual que son, 5 minutos. Bueno. Eu quedome coa boa nova de que se usa moito menos Microsoft Office. Sí, desde reduce o uso de software privativo. Reducise moitísimo desde o ano 2014-2015, máis ou menos, foi cando se implantaron esos criterios de reducir o número de licencias en uso de Office e reducirse moitísimo, o sea, un porcentaxe enorme. E agora está, pois eso, controlado, monitorizado mensualmente, e os casos que tal, pois se pide que se justifiquen. Isto, aparte de contalo aquí hoxe a nós en prime time, en vivo, en directo, hai alguna forma de que isto se publique en algún tipo de medio... como novedad. Non sei, algo que repercuta no medio de comunicación, en algún sitio que diga, mira... O sea, o de que estamos garantizando que hai certo uso limitado de Microsoft Office, digamos que sí se pode publicitar porque son iniciativas que ten a Antega, a Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia, de promover o uso de software libre, e entonces sí que se pode facer público esta información sin problema. Que decida quen teña que decidilo. Sí, a ver, quero dicir, xusto, é dicir, sí que se pode facer público, pois se o queren tomar como referencia a outras administracións ou outras entidades, neste caso, pois métodos de monitorización das licencias que se están utilizando. Moi ben. Pois moitas grazas, Marcos. Moi ben.